compañeira e esa compañeira. Como a nosa mestra quere marchar de viaxe e quere recetas, eu entón fixen uns callos a galega. E para iso se precisa un quilo de garbanzos, un trouciño de bandullo de terneira, uña de porco, chourizos, cebola, allos, unha cucharadinha de pimentón dulce picante, unha cucharadinha de comido molido, un pouco de chourizo, sal ao gusto da casa, limóns, e así se fai. Primeiro poñemos os garbanzos en arremollo dun día para outro. Despois comenzamos a poñer o bandullo de terneira e a uña de porco a remollo. Ao día seguinte, con auga, zumo e peles de limón. Ao día seguinte, poñemos a cocer o bandullo de terneira, a pata a uña de porco, a pata de terneira, cebola. E cando este todo cocido, poñemos os garbanzos. E despois poñemos un chourizo. Despois os garbanzos poñemos un chourizo, Cando os chourizos estén echados, poñemos as especies. E despois poñemos un allada por encima e a comer. Así queda o resultado. Espero que os guste.